proposta parte da análise combinada das visitas aos barrios, da consulta de diferentes colectivos, como os topacidentes, ou técnicos de mobilidade, ou o noso propio programa, que lembremos era o único que levaba un apartado específico en materia de mobilidade. Cal é a proposta de Ourense en Común que levaremos mañá á mesa extraordinaria de mobilidade para reducir os atropelos? Nós entendemos que non vale de nada unha medida concreta nunha rúa concreta. O que vimos a pedir é unha estrategia de cidade e compromisos orzamentarios firmes para conseguir esa cidade. Unha cidade que en escala prime primeiro o peón, despois a bicicleta, o transporte público e despois vehículos motorizados, pero nesa escala de humanización da cidade. Para conseguir o que imos propoñer, o primeiro, delimitación de núcleo. Entendemos que o primeiro é necesario é saber a partir de que punto estamos entrando no que se denomina un núcleo urbano, ¿no? A partir de que medida, a partir de que punto aplícanse todas estas medidas que imos ver agora. Se un veciño na zona de San Cirilo das Viñas ou na zona do Pereiro chega, ve ese cartaz e aí indican, pois a partir deste punto vostede está entrando nunha zona habitada, velocidade máxima 50 km/h, reductores de velocidade, prioridade absoluta do peón, etc. Eso ten que ir combinado cunha loita polos aparcamentos disuasorios á entrada da cidade. Eses aparcamentos disuasorios xa están contemplados no Plan Sectorial da Xunta de Galicia na zona do Couto e na zona das Lagoas. No Plan Xeral de Ordenación Municipal hai previsto un aparcamento de habitación, relacionado con un edificio, un aparcamento habitacional na zona do 21, ao carón do centro de saúde, pero que, consultado cos técnicos, tamén podería incluso habilitarse como aparcamento disuasorio, e outro na zona da residencia. Nos imos a loitar por estes dous, por conseguir estes dous e por a implementación inmediata deste. Isto vai ir combinado co transporte metropolitano e iso vai reducir moito a afluencia de tráfico ao centro da cidade dos concellos limítrofes, porque se analizamos os datos do Plan de Mobilidade Urbana Sustentable vemos como é unha grande maioría do tráfico motorizado que se move aquí dentro o que provén destes outros concellos. A posibilidade, ademais, de instalar estes aparcamentos disuasorios permite afrontar problemas de aparcamento en determinadas zonas. Na zona da residencia permitiría abordar e loitar contra ese despropósito que va ao aparcamento da residencia se son máis caros da provincia de Ourense. Outro, na zona do Couto, permitiría solucionar todo o problema de aparcamento tanto das novas dotacións que se están a construir pola parte norte ou máis próxima ao río, como todo o problema de aparcamento na zona, nas rúas que se chaman as rúas dos pintores, toda esta zona de aquí. E a partir deste punto, unha sectorización da cidade, unha zonificación. Nos entendemos que existe realmente unha ronda, o que é a ronda como a Muralla de Lugo, habría que estudiar, e existen, e van ir a mesa de mobilidade diferentes propostas, o cambio de orientación de sentido do tráfico desta ronda para facela máis fluida, e todo o que son os accesos, tanto Marcelo Macías, como a zona da Avenida de Zamora, a Estrada da Granxa, a Avenida de Santiago e demais. Esta zonificación, é dicir, estas rúas teñen que ter unha limitación real de velocidade que podemos discutir se mantemos o de 50 como velocidade máxima ou baixamos, pero que temos que instalar nesta zona son reductores de velocidade. Reductores de velocidade que en realidade son pasos elevados, porque o coche ten que sentir que está invadindo un espazo para as persoas e non ao contrario, unha persoa que está invadindo o espazo dos coches. E o resto da cidade, zona trinca, en realidade non é máis que darlle formalidade ao que xa existe, porque todos os colexios teñen esa zona 30 limitada. E, a partir deste punto, o que nos denominamos unha sectorización estratégica que ten que ir acompañada de orzamentos que traballen de cara a humanizar a cidade para o futuro. Aquí poñemos un polígono 1, un polígono 2, é dicir, isto habría que tratarlo e obviamente non o faríamos nós, pero que se trata de que estes polígonos, nos aquí poñemos unha proposta estratégica, un polígono podría ser o 1, onde vemos a ronda, que se estudiaría o cambio de sentido do tráfico, facer unha auditoría do estado das medidas de seguridade viaria nesta zona, e como quedaría a zona despois desta humanización. Por unha banda, teríamos a ronda con eses lombos de seguridade que, no caso de non ter habilitadas zonas para vehículos de emerxencia, poderíamos contemplar, incluso se podría falar eses carrís para a circulación de ambulancias ou
controlados por radares, é dicir, existen posibilidades, existen alternativas. E despois, estas zonas 30, que supón as zonas 30 por reductores, é dicir, estreitamento de calzadas, elevación de pasos de cebra, aumento de iluminación, plataforma única, medidas de accesibilidade para persoas con mobilidade reducida, etc. E a partir dese momento comezar a traballar no que aquí se ve como zona azul, que serían esas outras zonas que xa non teñen unha necesidade perentoria de ni sequera tráfico motorizado e o que nos denominaríamos rúas residenciais. Aquí existe un exemplo perfecto dun técnico de mobilidade que é a rúa de Bomome, pero xa están detectadas outras tamén pola cidade, como podría ser a rúa de San José e outras, nas que serían en realidade barrios residenciais onde a xente ten que ir progresivamente conquistando eses espazos. En realidade, e en conclusión, nós o que propoñemos é un proxecto de cidade de cara a que aquí, daqui a 20 anos, Ourense sexa unha realidade diferente e eso vai a permitir acabar ca vaga de atropelos, pero tamén e sobre todo vai a permitir que Ourense sexa unha cidade máis saudable e máis segura para todos. Por eso decimos que non vale de nada unha medida única nunha rúa concreta, senón que o que necesitamos é unha aposta estratégica decidida por un Ourense a 20 anos.